galego? Ola, chamome Brian eu estudo galego, xa que eu son mitad británico e galego. Os meus pais naceron en Galicia e criáronse aí. Eu levo toda a miña vida estudando galego, xa que cando os meus pais se enteraron que neste colexo, o Instituto Español Vicente Cañada Blanch, daban clases de galego, apuntáronme para que pudera aprender máis galego. Eu levo 7 meses estudando galego. Gústame e así tamén podo entender o portugués. Eu estudo galego desde os 8 anos. A familia do meu pai é galega e aparte de entender, quise aprender a falar a lingua. Pareceme máis difícil entendelo, pero entendelo. Estudo galego porque os meus pais queren mudarse a Galicia en 2 ou 3 anos. Non levo moito tempo estudando galego, só levo 7 meses, pero gustame moito. Non me parece difícil, xa que se parece moito a español. Hola, chamame Natalia. Estudo galego porque son galega e non quero perder o idioma. Non me parece moi difícil porque, como xa dixen, son galega e levo estudando galego dende primeira primaria como a lingua obligatoria nun colexio de allá, pero empecé a falar prácticamente desde que empecé a falar tamén. Iso, por eso estudio para non perder o idioma. Gustaríavos vir a Galicia e por qué? Que cidades, monumentos vos gustaría ver? Pois, como dixen antes, os meus pais son galegos e eu vou normalmente 2 meses a Galicia a pasar ca familia de parte do meu pai e a parte da miña nai. Eu, nos veráns, vou a un concello moi pequeno que se chama Mazaricos, que está formado por outros 15 parroquias. Eu, máis a miña profesora de galego, vivimos na mesma parroquia. Eu vou todos os veráns a Galicia, pero o ano pasado os meus compañeros de galego foron de viaxe a Galicia e eu non pude ir. Entón foron as Illas Cíes, onde me gustaría ir, xa que é impresionante, é un dos parques nacionais máis bonitos de España. Encantaríame ir a Galicia. Este ano vou a ir coa clase. Eu coñezo Galicia porque ia todos os anos e o ano pasado fui con excursión cos meus compañeros e este ano volvo. Non son galega, eu son madrileña, pero a familia do meu pai é galega. Teño unha casa en Palas de Rei. Si, gustaría ir a Galicia, xa imos ir este maio co colexio, coa clase de galego, pero gustaríame máis ir a Ferrol porque quero ver aos meus amigos e a miña familia. Coñecedes algunha tradición galega? Pois, unha das miñas tradicións favoritas son a cacharela do día de San Xoán. A miña familia, máis eu, normalmente facíamos isto. Encendíamos un lumen en un sitio onde non chegara os árbores ou a casa e andábamos alrededor do lume cantando mentras en ese tempo facíamos a churrascada, unha comida moi típica de Galicia. Eu coñezo a tradición galega o palpador, un nome que tocaba a barriguinha aos nenos para saber o moito que comeran. Coñezo a tradición de Nadal do palpador que tocache a barriga e dache castañas. Eu non coñezo moitas tradiciones galegas, eu coñezo o magosto, cando a xente come castañas e baila o trompo. A miña profesora de galego regaloume o trompo e aprendemos a bailalo. Coñezo moitas tradicións galegas, pero que máis me gusta é San Andrés de Teixido, que vi que hai que ir unha vez na vida e a San Andrés de Teixido vai de morto que non foi de vivo. Hola, son Carmen. Se fósemos a Inglaterra, que nos recomendaríades visitar? Pois, que os recomendaría eu en onde se vai a Inglaterra? Eu recomendaría vos ir
a sitios como o Big Ben, o London Eye, pero eu recomendaríamos ir máis a Trafalgar Square e a Piccadilly, xa porque é moi impresionante, porque en Trafalgar Square hai moitas fontes que son moi grandes e turísticas. En Inglaterra recomendo visitar lugares como Brighton, Sloane Square e Notting Hill Gate. Eu recomendo vir a ver o Big Ben, Piccadilly Circus, o máis típico, pero tamén recomendo ir a un museo como o British Museum ou Historia Natural. En Inglaterra recomiendo visitar os lugares turísticos, pero tamén os povos da costa, por exemplo, paga a pena ir a Portland, que é un sitio moi feo, pero ten unha praia con unha dúa de pedras impresionante. Eu recomendaría, se os gusta ir a sitios turísticos ou con moitísima xente, pois o típico Big Ben, o Ollo de Londres, Piccadilly Circus, Hyde Park, pero tamén hai sitios máis bonitos que esos que son menos turísticos ou que non hai moitísima xente. Por exemplo, eu fui con uns amigos a unha rúa moi pequeniña e moi bonita que se chama St. Luke's Mews, que é moi boa para facer fotos Tumblr, que está cerca de Portobelo. Se vides alguna vez, podo levarvos a vela. Esperamos veros pronto, un bico para Teixo.